Boas noites, señoras e señores. Benvidos, benvidas unha xornada máis ás Pontes. Hoxe, benvidos a este xoves día 11 de xuño, en o que comezamos cunha nova acreditación, un novo distintivo para a Praia do Lago das Pontes, porque xa temos bandeira azul por sexto ano consecutivo. Onte mesmo, a edil Elena López achegábase ata Xove, onde tivo lugar a entrega oficial destes recoñecementos. A Concellería de Turismo xa ten no seu poder a nova bandeira azul que durante todo o verán lucirá a Praia do Lago das Pontes por sexto ano consecutivo. E que onte mesmo a edil Elena López se desplazou ata o Concello lucense de Xove, onde o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, presidiron o acto de entrega deste recoñecemento aos mellores areais da comunidade. Un ano máis, Galicia volve estar na cabeza das comunidades autónomas con máis bandeiras azuis do Estado, con 147 distintivos, 118 en praias, 11 en portos deportivos e 18 en centros azuis, o que deixa a comunidade galega como a terceira con máis recoñecementos do país, tan só por detrás da comunidade valenciana e de Andalucía. E precisamente o lago vai ser un dos lugares privilexiados para observar o vindeiro 12 de agosto o eclipse solar. Onte mesmo o científico Xavier Fonseca ofrecía aquí na nosa vila unha interesante conferencia na que abordaba non só onde poderemos desfrutar deste fenómeno astronómico inimitable, senón tamén as precaucións a tomar. A 2 meses de que Galicia se convirta no epicentro da astronomía mundial, o Concello das Pontes quixo celebrar unha xornada divulgativa para chegar a veciños e veciñas a relevancia deste feito astronómico único e as pautas a seguir para vivir eses minutos nos que o día se vai transformar en noite. Así, onte na Casa do Peso contouse coa visita do divulgador científico Xavier Fonseca, que a beiro do programa Xornadas Eclipse 2026 ofreceu unha charla titulada Baixo a sombra do eclipse, en a que deu a coñecer os principais detalles sobre o fenómeno que cruzará o ceo galego o vindeiro 12 de agosto. Un evento único en 575 anos que, tal e como apuntou o experto, requerirá tanta fascinación como prudencia. Durante a súa intervención, Fonseca insistiu en que non estamos ante un fenómeno astronómico corrente. Galicia será o primeiro territorio da España peninsular en ver como a Lúa oculta por completo o Sol, un espectáculo que terá o seu punto álxido ás 8:28 do serán. Na Embargantes, a espectacularidade do momento non debe facernos esquecer a saúde ocular. Fonseca advertiu que mirar ao Sol directamente, mal estar parcialmente cuberto, pode causar danos irreparables na retina, polo que abogou por usar gafas de eclipse homologadas coa normativa ISO 12312-2 ou, no seu defecto, cristais de soldador de graduación 14 ou máis, sen confiar nin nas gafas de sol tradicionais, nin en radiografías, CDs ou filtros caseiros que non frean a radiación. Ao rexistrarse a última hora da tarde, o sol vai estar nunha posición baixa, o que pode dificultar o desfrute deste fenómeno. Por este motivo, Fonseca recomendou apostar por puntos limpos, sen obstáculos físicos, elevados como miradores ou zonas altas ou lugares da costa como as praias. Agora xa, coa conta atrás en marcha, toca irse preparando para unha desas citas cósmicas que ninguén se quere perder. Seguimos con sesións informativas, aínda que neste caso toca falar de gandeiría sostible. A Fundación Juana de Vega escollía a parroquia de Ribadeume como localización dunha nova xornada precisamente para abordar os beneficios deste tipo de gandeiría respetuosa co medio ambiente. O local veciñal das Painceiras en Ribadeume acolleu onte unha xornada técnica organizada pola Fundación Juana de Vega centrada no impulso do pastoreo rexenerativo como motor de sostenibilidade agraria. O encontro reuniu unha decena de persoas interesadas en coñecer os piares da produción cárnica actual, analizando dende as necesidades do benestar animal e a optimización dos forraxes ata as claves do movimento de grandes rabaños, a rexeneración do solo, a biodiversidade e a saúde do ecosistema. Durante a sesión tamén se abordaron as últimas tecnoloxías para monitorizar o pastoreo, demostrando como a innovación digital pode ir da man e aliarse co manexo tradicional para rentabilizar as explotacións coidando o territorio. Como exemplo deste tipo de modelo productivo holístico e rendable, tras a sesión formativa, as persoas participantes na xornada tiveron a oportunidade de visitar a gandeiría Roidiz, unha produción ecolóxica liderada por Jorge Filgueiras e Teresa Molina, que produce leite e tamén carne, apostando por un sistema respetuoso co entorno ao tempo que é sostible. Cambiamos radicalmente de asunto e ímonos agora ata a Escola Infantil Municipal da Barosa, porque dende a vindeira semana xa será posible formalizar a matrícula dos alumnos e alumnas que realizaron reserva de praza ou que tiñan xa praza otorgada no ano pasado. A Escola Infantil Municipal da Barosa abrirá a vindeira semana o prazo para a formalización de inscripción dos novos alumnos e alumnas admitidos no curso 2026-2027. As matrículas deberán formalizarse ata o día 30 de xuño nas propias dependencias da Escola Infantil, de luns a venres de 10:30 a 1 da tarde, ata onde deberán achegar toda a documentación necesaria para cumprir con este requisito. Un total de 69 nenos e nenas de entre 0 e 3 anos, entre os que renovaron xa a praza e as novas admisións, asistirán ás clases no centro municipal tanto en horario de mañá
mañá como de tarde, un listado que se pode consultar dende hai uns días na propia web www.aspontes.org. E chega a fin do curso. Esta fin de semana, precisamente, a coordinadora de AMPA Sabrente vai festexar por todo o alto o remate do curso 2025-2026. Mañá mesmo teremos as primeiras festas de fin de curso e que se retomarán na xornada do sábado. A piques de afrontar a derradeira semana de clases, os escolares dos diferentes centros educativos da nosa vila van ter a oportunidade tanto mañá como ao sábado de comezar a saborear eses días de vacacións de verán que xa están á volta da esquina. Vai ser da manda a tradicional festa de fin de curso da coordinadora de AMPA Sabrente para estudantes de infantil, primaria, secundaria e da Escola Infantil de Barosa e que terá distintas sesións e emprazamentos segundo a etapa educativa protagonista. Así, mañá tarde no pabillón de Monte Caxado, de 6 a 8, terá lugar a festa da Escola Infantil a Barosa con hinchables, pintacaras, xogos de todo tipo e ata unha zona de cantar e bailar. E a noite dende as 9 e no Lar de Endesa celebrarase a festa para estudantes de secundaria e sexto de primaria. Unha cita na que haberá hinchables, unha merenda e a música dun DJ ata ben entrada a noite. Xa o sábado tocará visita ao lago. Ali dende as 11:30 da mañá en diferentes quendas teremos actividades para os estudantes de educación infantil e primaria da Madalena, a Fraga ou Santa María. De feito, tamén haberá hinchables, posto de tatuaxes, pintacaras, unha zona para cantar e bailar e ata unha festa da escuma para pechar cada unha das quendas. Con respecto aos horarios, os alumnos de Santa María e a Fraga de primaria infantil van ser os encargados de inaugurar a xornada entre as 11:30 e 1:30 da tarde. A primeira quenda da tarde dende as 4 estará dirixida aos nenos e nenas de infantil e primeiro de primaria da Madalena. E xa dende as 6:15 e ata as 8:15 da tarde, os protagonistas serán os estudantes de segundo a quinto de primaria tamén da Madalena. Iso si, ainda queda moito traballo por diante e dende o Instituto do Castro da Uz ainda teñen para a semana que ven un importante compromiso. Terceira edición da carreira Green Power que se vai desenvolver aquí no Circuito Municipal das Pontes, onde, por suposto, o equipo pontés busca novo triunfo. O Circuito Municipal de Velocidade volverá a coller a vindeira semana unha das probas incluídas no Campeonato Green Power Galicia de vehículos eléctricos e co que se pretende promover a sostenibilidade e a innovación neste campo. Terceira edición desta cita que reunirá o vindeiro xoves nas Pontes a equipos de diferentes puntos de todo o país e tamén de Galicia con representación pontesa, xa que unha vez máis o IES Castro da Uz vai tratar de lograr sumar un novo trofeo. O calendario da xornada vai arrancar ás 9:30 coas verificacións correspondentes e os primeiros recoñecementos do circuito. Xa ás 10:30 terá lugar a inauguración oficial do evento e ás 11 arrincarán os adestramentos. A primeira carreira está programada para as 12:30. Xa tras dun descanso para o xantar, ás 4 dará comezo a segunda das carreiras puntuables para rematar ás 5 coa entrega de trofeos. Ímonos agora de visita ao Liceo Recreativo e Artístico. Onte mesmo, ali desenvolvíase unha nova edición do Café Concerto Solidario, unha cita xa anual e clásica, organizada neste caso pola Unidade Pastoral de Santa María das Pontes e Cáritas Parroquial, coa que recadar fondos para as súas actividades. A Solidaridade volvía a tomar onte as instalacións do Liceo Recreativo e Artístico damando unha nova edición do Café Concerto Solidario, organizado por cuarto ano consecutivo por Cáritas Parroquial e a Unidade Pastoral de Santa María das Pontes. A xornada rubricaba un éxito rotundo de participación e arrancou damando unha merenda integrada por postres típicos de países como Marrocos, Pakistán, Senegal ou Rumanía, ao que se sumaron 13 cafés de puntos como Colombia ou Perú. Durante a convocatoria houbo tempo para participar en sorteos ou incluso facerse con algún que outro artigo elaborado nos talleres de reciclaxe textil que organizan dende Cáritas, nun mercadillo que tamén serviu para recadar fondos cos que seguir a respaldar este tipo de obradoiros e tamén as actividades formativas que durante o inverno dirixe Cáritas. Un ano máis tamén a música tiña o seu espazo e coa inestimable colabora da Rondalla Vila das Pontes que se sumaba a esta convocatoria co que mellor saben facer, as súas pezas musicais baixo a dirección do mestre Xurxo Iglesias.
Máis dun cento de persoas non se quixeron perder esta cita, que volvía a dar boa mostra da solidaridade dos veciños e veciñas das Pontes en prol dunha boa causa. E se onde tiñamos a fantástica actuación da rondalla Vila das Pontes nese café solidario, mañá poderemos desfrutar dos gaiteiros, pandereteiras e bailadores e bailadoras da nosa vila. Será da man do Festival de Fin de Curso das Escolas Municipais de Música e Baile Tradicional. As escolas de música e baile tradicional das Pontes van vivir mañá a súa xornada estrela e que toca pechar o curso 25-26 e nada mellor que demostrar todo aprendido ao longo destes meses de intensa actividade. Vai ser da man dun festival onde os alumnos e alumnas de Román Romero, Zaira Regueira, Jorge Vázquez e Belén Mato subiránse dende as 6 ao escenario do Auditorio Municipal Alobi para dar conta das diferentes pezas aprendidas ao longo de todo o curso e tamén das coreografías para nenos e adultos deseñadas por Regueira. Mazurcas, pasodobles, agarraos ou maneos integrarán o repertorio da xornada dos alumnos e alumnas de percusión, flauta, pandeireta, acordeón, gaita e baile galego, nun espectáculo que será de entrada totalmente libre ata completar aforo. E imos xa con actividades para o verán, porque este ano o Grupo Xuvenil de Piragüismo propónnos unha interesante proposta, un campus que vai arrincar o día 22 de xuño, que será de carácter semanal e que vai incluir non só leccións de piragüismo, senón actividades do máis variopintas e entretidas. O Grupo Xuvenil de Piragüismo vende abrir o prazo para anotarse na primeira edición da súa Escola Xuvenil de Verán. Unha aventura náutica con actividades do máis variadas, deseñada para xente nova de entre 6 e 16 anos. Co requisito indispensable de saber nadar, as persoas participantes desfrutarán dunha completa programación na que se vai combinar o piragüismo e distintas actividades no Lago das Pontes, con dinámicas de terra, xogos de todo tipo e obradoiros dedicados ao medio ambiente e á natureza. De feito, haberá sesións de kayak, barco dragón, roteiros acuáticos, ademais de experiencias únicas como hinchables acuáticos, xornadas de pedaletas ou incluso unha noite baixo as estrelas. Organizaránse xogos de orientación de pistas ou talleres de artesanía e incluso, neste caso, clases específicas de piragüismo. Ademais, para aqueles que o precisen, tamén se vai ofrecer un servizo de almorzo dende as 8 da mañá e de vixianza ás 3 da tarde para quen o necesite. As actividades arrancarán o 22 deste mes e desenvolveránse en quendas semanais ata o 11 de setembro. E os prezos dependerán da opción que se escolla, xa que é posible asistir só aos cursos de piragüismo, ás actividades do campamento ou ás actividades xunto co servizo de almorzo e hora de custodia. Ademais, os socios do Grupo Xuvenil van contar con descontos. Para ter máis información ou ben xa para anotarse, porque as plazas son limitadas, xa se pode cubrir o pertinente formulario que podemos atopar nas redes sociais do Grupo Xuvenil de Piragüismo. Outra proposta da que desfrutar do tempo libre para estes días é esa exposición de dous dos integrantes do colectivo de artistas ponteses Arpo e que podemos desfrutar de balde na Casa do Peso. A Casa do Peso contará ata o vindeiro día 22 coa última mostra expositiva do colectivo de artistas locais Arpo, neste caso da man dos traballos de dous dos seus integrantes, Cristina de Palacio e Eduardo González. Estes dous artistas cederon case unha vintena das súas obras, a maioría en lenzo de gran formato, en as que combinan o acrílico co óleo ou a acuarela para dar vida a unha proposta pictórica do máis diversa e con temáticas que van do mundo natural e animal ata as paisaxes do noso día a día e incluso algunha que outra proposta abstracta. Os seus traballos que poderemos visitar de balde ata o día 22, como dicíamos, e que engalanan os distintos corredores da Casa do Peso, van permanecer a exposición pública en horario de luns a venres de 9 a 2 e de 5 a 9 da noite, ademais dos sábados a mañá de 9 a 12 con entrada totalmente gratuita. E, por suposto, que sería do verán sen un campus informático da man do colectivo Amigos. O vindeiro mes de agosto van desenvolver unha interesante xornada, será unha semana de actividades para os máis pequenos da casa, vencelladas co mundo da ciencia, da programación e, por suposto, das novas tecnoloxías. A Asociación Informática Amigos vai reeditar este verán os seus campamentos tecnolóxicos. Será entre os días 3 e 7 de agosto de 9 a 2 da tarde no local do Polvo da Fraga, da man dun campamento de ciencia e tecnoloxía para nenos e nenas de entre 5 a 14 anos de idade. O prezo por participante de 35 euros, entre os contidos, os pequenos e pequenas poderán aprender sobre botánica, astronomía, realizar manualidades de todo tipo e, por suposto, aprender sobre programación, xa que entre as actividades a realizar, os campistas aprenderán a montar a súa propia placa de programación e incluso participarán nunha actividade de realidade virtual. As inscripcións abriránse o 15 de xullo ás 9 da mañá, xa que as prazas son limitadas e pódense tramitar mediante a web www.amigos.org. Pois así rematamos, señoras e señores. Como sempre, un placer compartir con vostedes estes minutos da xornada, agradecerlles a súa confianza nesta casa
E lembrarlles que a información volve aquí á televisión local das Pontes mañá ás 9:30 da noite. Na mentras, poden manterse informados na web aspontes.org e nas redes sociais do Concello das Pontes. Teñan moi bo descanso.